Os 5 erros principais que cometen os estudantes na disertación de actualidade de filosofía. Moi boas, outros días, noutros vídeos, vimos como se fai unha disertación de actualidade. Hoxe imos ver como non se fai, cales son os 5 erros principais. O primeiro, na tese non se pode explicar o problema xeral que comparten o autor e o texto de actualidade. Debes explicar e explicitar o problema concreto que comparten tanto o autor como o texto de actualidade. Segundo erro, na argumentación non se trata de dar a túa opinión persoal. Debes estar dende o punto de vista do autor. De feito, unha boa estrategia é dicir, según o autor ou según a autora, explicas en que consiste ese argumento e despois isto vese reflexado no texto en que bla, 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 bla. E explicas como se reflexa esa idea no texto de actualidade. Terceiro erro, na conclusión non podes traer un argumento novo. A conclusión debe recuperar a tese inicial, facendo así que esta disertación teña unha estructura circular. Cuarto erro, por favor, hai que separar en parágrafos. Non fagas toda a disertación nun só parágrafo porque é moi difícil de ler para o corrector. E quinto, intenta facelo de maneira ordenada, respetando a estructura, introducción, tese, argumentos e conclusión. Un consello é que fagas un esquema antes de comenzar a redactar a túa disertación. Moito ánimo e vémonos no seguinte vídeo.